Boas noites. Foi unha resposta increíble a que hoxe recibíamos na rúa e tamén aquí en Estrada Televisión despois dese chamamento que facíamos onte con esa persona que necesita estar en Israel antes do día 28. Unha persona que neste momento está recibindo o apoio absoluto de moitos amigos, de toda a xente de Estrada Televisión e por suposto seu. Eso sí, a decirlles que nós non recollemos cartos, que non nos imos a recoller a ninguén, que simplemente o que faremos será, se queren colaborar con nós, solicitar ese donativo, a cantidad que vostedes consideren, sexa cal sexa, para entre todos tentar de sufragar esa pasaxe de avión ata Israel. O certo, repito, que nós non recollemos cartos, polo tanto, non teñen que daros agora, simplemente teñenos que decir, se queren colaborar con nós, no teléfono 986 58 49 26, poden chamarnos, decirnos a cantidade que queren dar para esta obra que intentamos facer, esa nos titulamos Terra Prometida para este home que é Israel, e, de alguma maneira, tentar tamén de que en Nadal se cumpla ese pequeno milagro. Se é así, pois será magnífico absolutamente para todos. Nós estamos traballando profundamente para que se xa así. Agora lles contamos as novas do día. Por certo, despois dos titulares tamén nos achegaremos a un home que ven de outra viaxe, pero neste caso unha viaxe distinta, unha viaxe de aventura. Estivo no Orinoco, en nada máis e nada menos que a zona amazónica en Venezuela. Un estradense que acaba de chegar, fai uns meses que o fixo esa viaxe, pero acaban de chegarnos as imaxes que tiñes, el mesmo estará nos nosos estudios. Así que de inmediato entramos en titulares e comenzamos coa información. Ya de última hora, pues bueno, estaba haciendo gestiones con el ayuntamiento, con Cáritas, incluso con la Policía Nacional, pero eso lleva trámite. Se faga un estudio específico do Concello de cal é a nosa situación desde o punto de vista económico, empresas, comercio e demais, para ver un pouco como estamos, para saber que medidas deben de tomarse para corregir a situación a medida do posible. Nos ahora vamos a ir a visitar co técnico municipal e a empresa para ver o que se fixo e a ver en que condicións quedaron esas obras. Pero xa digo que fundamentalmente esta era a actuación máis importante, era o acceso ao lugar da Penalobeira. Todos ás 6 da tarde empezará o concerto dos coros parroquiais, de 11 coros parroquiais das distintas parroquias da Estrada. Rematará cantando todos un villancico. A nós gustan os destinos non habituais, O que se chama turismo de aventura, casi. Círculo Polar Ártico, ahora mismo Orinoco, que sea, África, Septentrional, depende, hai moitos sitios. E decantámonos porque había un teniente coronel do ejército español que levaba 14 anos ou 15 anos indo ali, a Orinoco. Turismo termal de Galicia. Lugares inesquecibles para esquecerse de todo. Unha caixa como esta, con suplementos nutricionais, vacinas e mosquiteiros, pode salvar a vida dun neno durante un ano. Enviar esta caixa só custa 12 euros o mes, 40 céntimos o día. Ti decides como queres axudar. Podes facerte socio ou enviar unha axuda puntual. Pero, por favor, entra en unicef.es ou chama ao 902 31 41 31 e pide información. Precisámoste.
sexe un aventureiro, en todo caso é un estradense seguro, chamase Rubén Carbia e volve a estar nos nosos estudios precisamente despois de outra desas viaxes a aventura e tamén ao mesmo tempo, me imagino, que adestramento, diversión, en definitiva, unha aventura que despois de estar no Polo Norte, nada máis e nada menos, esta vez tocou a outro lado tamén exótico, a lo menos, o Orinoco. Orinoco. Cando estuveste, Rubén? Este en verano, en agosto. E exactamente, que fixestes? Primeiro, por que fostes? E segundo, que fixestes? Pois o primeiro que fomos por diversión. É dicir, o primeiro máis importante é divertirse e pasalo ben. E segundo, que a nos gustan os destinos non habituais. É dicir, O que se chama turismo de aventura, casi. Círculo Polar Ártico, ahora mismo Orinoco, que sea, África septentrional, depende, hai moitos sitios. E decantámonos porque había un teniente coronel do ejército español que levaba 14 anos ou 15 anos indo ali, a Orinoco, a Venezuela. E bueno, íbamos con él. Él iba de guía, por decir así, e animámonos. E a verdad que é unha experiencia inolvidable, moi bonita. Que recordas? Cales son os recordos así máis a bote pronto que tes da viaxe, os que te veñen de cabeza ahora mismo? A jungla. Porque nós fomos, pero non fomos a un hotel. É dicir, os primeiros días sí fomos ao hotel porque é moi complicado chegar á Gran Sabana, ali de Venezuela. Entonces, creo que os dous primeiros días pasamos en hotel, despois collemos unha avioneta, pero avioneta destas que salen nas películas africanas. Sí, que hai que abrir e cerrar a porta, a veces non. No, que sí. Decía, ti aquí, éramos 3 ou 4 na avioneta, había que repartir o peso. Non é broma, E deixámonos na mitad da sabana, pero na mitad. Sustiño cerquiña, pois, ao lado de Salto Ángel, que chaman Yalí, que é increíble. É 1 kilómetro de catarata, eso é espectacular, pero é todo, é dicir, é que a naturaleza é pura dura. Estábamos con indios temóns dali, que son nativos da terra, son originais da terra, e claro, dormíamos na sabana. E os mosquitos, porque unha das cosas que todos normalmente cando viaxan a ese tipo de historias sempre contan, ¿no? A situación de supervivencia é importante, pero os mosquitos son terribles. É o peor que hai. Sí, ¿no? É o peor do viaxe, de verdade. Sí. Levaba repelente, en vez de repelente parecía que atraía os mosquitos, era exagerado. Confeso un segredo, eu creo que lles gusta o repelente, que atacan aquelas personas que se poñen máis repelente. Eu son moi blanquiño de pele, eso é... efectivamente van directos pero así non mal, eso sí con mosquitos, pero eu creo que merece a pena, porque é a naturaleza, pero plena dura, decir, eso é increíble. Ademais, unha naturaleza completamente distinta da que estamos acostumbrados a ver aquí, claro. Sí, a primeira parte era máis naturaleza, máis, por decir así, máis todo, casi todo árbore, non había casi animales. Na primeira parte, na Gran Sabana, porque é moito, por decir así, moita roca, e non hai, como se diría, suelo non ten... Sí, suficiente capacidade para ter, digamos, animales, por decir así, pero, bueno, exagerado, é dicir, árbol tras árbol, aí se te perdes non, es que non podes mirar para... Non hai nada, é dicir... E as serpes? É dicir, na zona de Venezuela, pues falase das grandes serpientes, ¿no? Vistes algunha? Sí, na segunda parte do viaxe, sí. Non só vimos, sino que facíamos expedicións pola noite con barcos, cas luces, os ollos dos animais... Sí, brillan. Brillan. E íbamos a todo que brillaba iba para lá o fenómeno este que nos levaba polo medio da jungla. É moi ben. Pillamos serpes, pillamos cocodrilos, pillamos un poquinho, bueno, nós non. Eles ensinábamos. Sí. Eso sí, sin facerlle daño. Por supuesto. Claro. Nin eles, nin a nós tampouco. Nin a vos tampouco. Efectivamente. Pero bueno, a cousa andaba aí mitad. E xa estades pensando noutra saída, esta vez, en que xa despois ao principio, será, pues me imagino que no verán ou non sei cando. Sí, máis ou menos a época vai ser, sí, julio, depende. Julio, agosto. E a donde esta vez, en que xa dixeches ao principio que para África, pero a donde? A que sitio tenéis pensado? Non sabemos todavía. Interésanos o que sería o norte de Sudáfrica. Sudáfrica país. Interesaríanos. Ou tirando hacia Kenia, Mozambique, Tanzania, esa parte. Sería, pois, prácticamente
o mismo non, pero bueno, para coñecer máis África profunda, que é unha cousa que casi que non sei, creo que a todo mundo le chama a atención, non sei se para ir, polo menos para ver na televisión e tal, pero bueno, a mí chámame moito África. Pois, Rubén, de verdade, Rubén Calvia, moitísimas gracias por achegarte a contarnos estas historias. Un placer grande. E, bueno, as imaxes que estaban vendo vostedes son tamén imaxes que trouxe o propio Rubén, tiñen tempo, ademais, para gravar a súa forma, pero para gravar as imaxes que estiveron vendo, as imaxes desa expedición, e, por suposto, como sempre decimos, eles fano para divertirse, pero están entrenados, porque son profesionais todos, saben perfectamente o que fan. Si queren facelo, aconsellanse, non? Efectivamente, home, o primeiro viaxe quizá o Círculo Polar Ártico era un poquinho máis relaxado, non? Porque era a punta de Finlandia e chegabas con rompehielos e estaba máis mirado. Este quizá é un poquinho con máis riesgo porque claro, estabas no medio da nada. É dicir, simplemente se pasaba algo para sacarte da medio da nada, pois son 15 horas para chegar a algún sitio de civilización. En avioneta, autobús, para chegar 15 horas, 20 horas. Entón, bueno, son diferentes viaxes, pero bueno. Unha vez máis, sodes valentes. Noraboa. Isto non pasa ben. A verdade é que, repito unha vez máis, é unha viaxe preciosa e que queríamos que un estradense que se atopou xa en un par de historias e ten outras moitas, seguro, para contarnos, a próxima vez que estarás aquí para contarlo tamén, pois viveu esa experiencia inolvidable. Seguimos con máis cousas, será de inmediato aquí, en Estrada Televisión. Parque Infantil de Nadal 2008. Os días 20 e 21 de decembro na Fundación de Exposicións e Congresos da Estrada de 4:30 a 8:30 da tarde. As actividades das que poderán desfrutar serán hinchables para todas as idades, touro mecánico, circuitos, gardería infantil, talleres de maquillaxe, disfraces, chapas, watch, premios directos e moitos agasallos máis. Organiza Dynamic SCD. Colaboran Delegación de Cultura do Concello da Estrada, a COE, a Estrada Digital e Estrada Televisión. Parque Infantil de Nadal 2008. Na información local hai que salientar as referencias ao Consello Económico e Social. Un Consello que se xuntará e que, como agora nos adianta o noso compañeiro Daniel Rodríguez, terá en riba da mesa varias historias, entre elas o propio regulamento interno. A Estrada vivirá unha fin de semana repleta de actos culturais propios do Nadal. Ábrese este venres coa carpa activa e rematará o domingo co encontro de coros parroquiais. A Banda Cultural da Estrada ofrecerá tamén o sábado o seu concerto de Nadal e Santa Cecilia cargado de sorpresas, uns actos para non perderse e disfrutar nestas datas. En primeiro lugar, recordar que o venres 19, carpa activa, o espectáculo de humor e de novo circo que está de forma itinerante por algunhas das parroquias da Estrada, estará o venres 19 en Santeles e o sábado día 20 en Ribeira. Como saben, a hora do espectáculo ás 6 da tarde, totalmente gratuito para todos os públicos, e de feito nas sesións que levan celebrado, nas 3 sesións que se levan celebrada, pois o éxito é extraordinario. A xente que acude pois pasa preto de 2 horas moi agradables. O domingo non hai circo precisamente porque hai outra actividade importante que é o encontro de coros parroquiais que se vai celebrar á mesma hora pero en diferente lugar que na igrexa parroquial. Todos ás 6 da tarde empezará o concerto dos coros parroquiais, de 11 coros parroquiais das distintas parroquias da Estrada. Rematará cantando todos un villancico. E tamén recordar que o sábado, a partir das 8 da tarde, tamén se celebrará o concerto de Santa Cecilia e Nadal, todo xunto, a cargo da Banda Cultural da Estrada. Penso que haberá unha sorpresa para que o público participe.
Outro dos puntos tratados nesta reunión do Consello Económico e Social foi a crise económica e tomáronse unha serie de acordos como pode ser o de pasar por este organismo os presupostos do Concello de 2009 ou de facer unha emenda ao solo de destino de protección oficial para que a estrada se inclúa no plan de vivenda. Bueno, fundamentalmente, digamos que acordos que se tomaron neste sentido foi, primeiro, que os presupostos municipales pasen polo Consello. Segundo, que se faga un estudio específico do Concello de cal é a nosa situación desde o punto de vista económico, empresas, comercio e demais, para ver un pouco como estamos, para saber que medidas deben de tomarse para corrixir a situación na medida do posible. Ao mesmo tempo se falou de ter unha ou dúas reunións extraordinarias para tratar esta cuestión. E iso foi fundamentalmente a grandes líneas o que se tratou, ademais de unha proposta de facer unha emenda que se aprobou por unanimidade tamén para solo con destino a vivendas de protección oficial, o famoso plan de vivenda que está a exposición ao público. Acordouse facer unha emenda para que a estrada teña tamén posibilidade de entrar nese plan. Outro dos puntos que chegan dende a información local é o do acceso a Penalobeira. Técnicos do Concello máis da empresa Extracto xunto ao alcalde estradense visitaron esta mañá as obras de acceso a Penalobeira en Agar. Dono tamén se refería este mediodía á hora de acceso de a AP53 e os problemas que plantexou na súa construción. Nunha serie de, algúns detalles que había, fundamentalmente acceso ao lugar de Penalobeira en Agar era, digamos, a actuación máis importante. É dicir, que era un acceso moi malo, entonces, esa foi a actuación máis importante. Entón, ahora vamos a ir a visitar co técnico municipal e a empresa para ver o que se fixo e a ver en que condicións quedaron esas obras. Pero xa digo que fundamentalmente esta era a actuación máis importante, era o acceso ao lugar de Penalobeira en Agar. As obras xa están rematadas, parece ser, ou iso é o que vamos a ver agora con o noso técnico, se realmente se fixo que estaba previsto facerse. Isto foi nin siquiera un proxecto, foi unha memoria que fixo a Consellería de Ordenación do Territorio, fixo unha valoración das pequenas cousas que había por aí e contratou adxudicou esta empresa, que é unha empresa de Ourense. Así, porque esas son cousas no noso Concello, déficits que quedaron nos servicios que provocou a obra, non? Como sabedes, esa obra foi unha obra moi polémica, moi mal executada, moi mal pensada e moi mal feita. Entonces había unha serie de correccións tanto no Concello de Silleda como no Concello da Estrada. E, se está tratando de ir resolvendo esos problemas que planteou esa obra. Eso non ten nada que ver co tramo final, é dicir, porque, son cousas que pasan que a veces son difíciles de... Como se pode executar unha obra sin rematada, non? Pero parece ser que o que non ter remate, pois fundamentalmente era eso, que había expropiacións ali sin facer e os veciños non deixaron rematar a obra, non? O cual parece unha cousa increíble nos tempos que corremos, pero a mí xa non me extraña nada porque non había ninguna sola obra aquí que estuvese dentro da normalidade, por lo tanto unha máis, pois tampouco nos extrañamos demasiado. Esta fin de semana, obviamente, ten que ser festiva e, polo tanto, unha fin de semana marcada por actividades culturais. No Concello estradense facían esta mañá un repaso ás distintas actividades da fin de semana a nivel cultural. A Estrada vivirá unha fin de semana repleta de actos culturais propios do Nadal. Ábrese este venres coa carpa activa e rematará o domingo co encontro de coros parroquiais. A Banda Cultural da Estrada ofrecerá tamén o sábado o seu concerto de Nadal e Santa Cecilia cargado de sorpresas, uns actos para non perderse e disfrutar nestas datas. En primeiro lugar, recordar que o venres 19, carpa activa, o espectáculo do humor e de novo circo que está de forma itinerante por algunhas das parroquias da Estrada, estará o venres 19 en Santeles e o sábado día 20 en Ribeira. Como saben, a hora do espectáculo ás 6 da tarde, totalmente gratuito para todos os públicos, e de feito nas sesións que levan celebrada, nas 3 sesións que se levan celebrada,
pois o éxito é extraordinario. A xente que acude pois pasa preto de 2 horas moi agradables. O domingo non hai circo precisamente porque hai outra actividade importante que é o encontro de coros parroquiais que se vai celebrar á mesma hora pero en diferente lugar que é na igrexa parroquial. Todos ás 6 da tarde empezará o concerto dos coros parroquiais, de 11 coros parroquiais das distintas parroquias da Estrada. Rematará cantando todos un villancico. E tamén recordar que o sábado, a partir das 8 da tarde, tamén se celebrará o concerto de Santa Cecilia e Nadal, todo xunto, a cargo da Banda Cultural da Estrada. Penso que haberá unha sorpresa para que o público participe. Facemos unha parada para a publicidade, volvemos de inmediato. O tempo e os números da sorte. Agardamos a partir da xornada de mañá xoves dominio totalmente anticiclónico. Deste xeito agárdanse ceos alternando nubes e claros, bancos de néboa persistentes en comarcas do interior, temperaturas mínimas en moderado descenso e máximas que se manterán sen cambios ou que poderían ascender onde non persiste a néboa. Vento moi frouxo de dirección variable. O número agraciado no sorteo da 11 de onte, 16 de decembro, foi para o número 85.384. 85384. En canto a combinación gañadora no sorteo da Bonoloto tamén de onte foi a seguinte: 2, 8, 11, 14, 30 e 47. Complementario o 38 e reintegro 5. Antes da despedida, lembramos titulares. Pero a última hora, pues bueno, estaba haciendo gestiones con el ayuntamiento, con Cáritas, con la Cruz Roja, incluso con la Policía Nacional, pero eso lleva trámite. Se faga un estudio específico do Concello de cal é a nosa situación desde o punto de vista económico, empresas, comercio e demais, para ver un pouco como estamos, para saber que medidas deben de tomarse para corregir a situación a medida do posible. Eso la vamos a ir a visitar co técnico municipal e a empresa para ver o que se fixo e a ver en que condicións quedaron esas obras. Pero xa digo que fundamentalmente esta é a actuación máis importante, o acceso ao lugar de Penalobeira. Todos ás 6 da tarde empezará o concerto dos coros parroquiais, de 11 coros parroquiais das distintas parroquias da Estrada. Rematará cantando todos un villancico. Además gustan os destinos non habituais, O que se chama turismo de aventura. Círculo Polar Ártico, ahora mismo Orinoco, que sea, África, septentrional, depende, hai moitos sitios. E decantámonos porque había un teniente coronel do Ejército Español que levaba 14 anos ou 15 anos indo ali, a Orinoco. E máis nada, señores, punto e final.
Facémolo hoxe, de novo, relembrando o que onte ya contábamos aquí, nesta mesma emisora. Falábamos con esta persona que necesita irse a Israel. Con un momento de esa entrevista queremos hoxe poñer punto e final aos servicios informativos de Estrada Televisión. Mañá citámonos para a mesma hora e no mesmo lugar. Mais nada, saúdos, que descansen, moi boas noites. Se me cumple el plazo de 2 años según la ley israelí. Si estoy fuera del país durante 2 años, pierdo todo mi derecho. Entonces, si sumamos eso a la situación extrema en la que me encuentro actualmente, pues bueno, es un desastre. Y gracias que todavía le agradezco al señor Ramón Blanco, que es el dueño del apartamento donde yo estoy, que ya le debo 5 meses de vivienda, debo agua, debo luz, y gracias a él que ha estado ahí, bueno, vamos a ver, vamos a esperar. Y nada, fui a la Cruz Roja, fui a Cáritas en Santiago, fui a Cáritas aquí, fui a la Obra Social y todo. Tienen la intención de ayudarme, pero por problemas burocráticos debo esperar por la ley de retorno 6 meses. Y no puedo estar en primera 6 meses porque no tengo cómo sobrevivir en esos 6 meses. Es en primera. Y en segunda, si espero esos 6 meses, si yo supiera que esperando esos 6 meses podría tener la opción de que me dieran mi residencia, bueno, me expondría a ello. Pero no puedo hacerlo porque... Está en definitiva en una situación límite. Muy límite. Estoy desesperado, de verdad que estoy muy desesperado. Entonces, como conozco por referencia de mi antepasado y sé el corazón tan grande que tienen tanto los españoles como los gallegos, pues bueno, no me acabo más remedio que asistir aquí y esperar la benevolencia de alguna persona que pueda ayudarme. Nós o que vimos a facer, se lle parece, é facer un chamamento para que as personas que poden e queiran colaborar. Trátase de pagar un billete de avión, en definitiva é o máis que solamente poderemos facer, incluso se é posible pues, que pode levar algúns cartos máis no bolsillo, pero trátase basicamente de solventar ese tema, porque ademais temos o problema da urxencia, porque ten que salir xa. Claro, es lo que más urge ahora, porque bueno, esperé, muchos se preguntarán, bueno, ¿por qué espero hasta esta última hora? Esperé hasta última hora porque bueno, estaba haciendo gestiones con el ayuntamiento, con Cáritas, con la Cruz Roja, incluso con la Policía Nacional, pero eso lleva trámite, es decir, es un problema burocrático y me cansé. Yo tenía la esperanza que me resolviera, pero ya me dieron, ya ayer fue el último día que me dijeron que no se podía hacer más nada, que si no esperar, y bueno, ya es imposible. Sí, pero esperar é o único que vostede non pode facer, porque non ten literalmente para comer. No tengo para comer. Gracias ahora el ayuntamiento me está dando una ayuda que incluso ayer me la dio de 300 euros, que con eso pagué una de las facturas que debo de la luz, de 6 que debo, y más el agua y toda esa serie de cosas. Es decir, que me quedaron unos cuartos escasos para pasar el mes para comer. No me correspondería otra ayuda hasta el mes de enero. Usted de familia aquí non ten, ¿no? Sí, tengo a mi esposa que también está enferma. ¿Está con usted aquí? Sí, ella vive junto conmigo y mi hija que vive independiente, pero que ella no me puede ayudar porque lo que recibe del esposo de Israel que le manda es para ella y la hija, que casi no le alcanza. Entonces, bueno, lo que me queda es ir, coger el dinero que me corresponde allí y entonces mandar a mi hijo que venga y busque a mi esposa y se la lleve. É dicir, que o que pretende vostede refacer de alguma maneira a súa vida, chegarse a Israel, poder cobrar esos cartos que por dereito ten ali, ¿no? Natural, y por supuesto, yo no, que es lo que yo estaba diciendo a los señores aquí del ayuntamiento y a Cáritas y demás, que aunque yo me fuera a PRD no iba a renunciar nunca, aunque ya en la última suspiro de mi vida quiero morirme aquí en España. Y bueno, seguiré mis trámites normales, pero ya por la embajada española allá en Israel. Y bueno, cuando sea de Dios que me la concedan, pues bueno, ya en un futuro ya legalizado, bueno, pueda yo venir aquí y echar mi hueso aquí, que es lo que yo más deseo.